Moi ben. Ben, pois moi bo día. Nestes días xustamente hai un ano que Néstor Rego pois é o representante do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, cun traballo magnífico, cun traballo que resultou de grande utilidade para o conxunto do pobo galego e tamén para Santiago de Compostela, moi en particular. É un traballo que vai continuar desenvolvendo e do que pois, somos ben coñecedores, ben coñecedoras neste Concello de Santiago, un concello en que estivo formando parte da Corporación Municipal durante 13 anos e onde tivo pois, distintas responsabilidades políticas, onde estivo traballando, unhas veces desde a oposición e outras veces desde o goberno, con responsabilidades, entre outras, pois, de medio ambiente ou de cultura, onde realizou un traballo extraordinario, un labor que recoñece, coñece e lembra hoxe perfectamente pois, a veciñanza de Santiago de Compostela e o funcionariado propio persoal do Concello de Santiago moi en particular. Así que con este coñecemento tamén do que é a cidade de Santiago de Compostela, do que é o conxunto do seu concello, e que decidimos que viñese Néstor Rego, tamén veciño deste concello, hoxe a presentar as emendas que o Bloque Nacionalista Galego vai realizar ao proxecto de orzamentos do Estado. Así que xa, sen máis, doulle a palabra a ele en primeiro lugar. Por entender, ademais, que discriminan gravemente a Galiza, porque na medida en que o orzamento xeral sobe, ou a partida de investimentos pois sobe máis dun 68%, a maior parte das comunidades autónomas soben por riba do 45% ou do 50%, no caso de Galiza baixan aínda 11% en relación cos orzamentos de 2018 do PP, os orzamentos de Montoro, que xa eran claramente insuficientes para o noso país, pero aínda sobre esa cantidade perdemos máis de 104 millóns de euros e perdemos máis do que iso, a oportunidade de desenvolver as potencialidades que ten o noso país, particularmente pois, con investimentos en infraestructuras, quer de comunicación, por exemplo, en infraestructuras ferroviarias para conectar internamente o país, que consideramos unha prioridade. Por certo, nos orzamentos incorporamos unha emenda para estudar unha conexión ferroviaria entre Santiago e Lugo, que non existe aínda neste momento, quer tamén para actuacións en medio ambiente que nos parecen fundamentais. Pasado o trámite inicial dos orzamentos, xa anunciamos naquel momento que a nosa intención era presentar emendas parciais para melloralos e para corrixir ese déficit que víamos, esa discriminación tan evidente que se produce nas contas do Estado en relación con Galiza. Fixémolo tamén recollendo as propostas de quen máis coñece as necesidades de cada un dos concellos do noso país, neste caso as propostas do BNG de Santiago, as que nos traslada o Grupo Municipal, Goretti San Martín, a nosa portavoz Navia Rivas, e que veñen intentar corrixir algúns déficits que son evidentes en relación con Santiago de Compostela, con propostas que Goretti explicará máis polo miúdo, pero que van desde duplicar a partida do consorcio, porque entendemos que é necesario seguir dándolle un impulso ao proceso de rehabilitación, de mellora das condicións da habitabilidade da cidade vella, ou no ámbito ferroviario a estación de Mercadoría da Sionlla, ou no ámbito do medio ambiente a nova estación depuradora de Santiago de Compostela, que tantos anos se leva feito esperar, porque efectivamente esta é unha necesidade perentoria que ten que botar a andar de maneira inmediata. Para alén desas cuestións que son ou específicas de Santiago ou estritamente monetarias, é verdade que o BNG presentou outra serie de propostas que son de carácter xeral, pero que inciden, que afectan a esta cidade de Santiago de Compostela, a capital de Galiza. Por exemplo, para dotar
millón de euros dotación dun xulgado de violencia de xénero na nosa cidade, que ademais é un dos elementos que figura no acordo de investidura que asinamos no mes de xaneiro, por tanto, que compromete o Goberno a executalo. Entendemos que é necesario, non? Melloras laborais e indemnización por finalización de contrato predoutoral a todas aquelas persoas que se achen nesta situación. Isto é algo que afecta especificamente ao persoal da Universidade e do Centro de Investigación, pero todos sabemos o peso que ten esta actividade en Santiago de Compostela. Creemos que é de xustiza e, por lo tanto, tamén vamos a facer fincapé niso. Cuestións de carácter social, como a subida xeral das pensións para equiparar as pensións mínimas ao salario mínimo interprofesional, ou a rebaixa do IBE cultural nunha cidade que é capital cultural tamén de Galiza, a baixada, a eliminación do IBE das máscaras e dos equipos de protección que son necesarios neste momento, ou mesmo a rebaixa do 10% do IBE para os salóns de peiteados. E hai unha que quero destacar especialmente, que é unha partida de 20 millóns de euros para un plan de axuda ao comercio e á hostelaría, non? Que o está pasando especialmente mal neste momento, e que pois entendemos que as administracións públicas, tanto a Xunta de Galiza como o Goberno español, que toman decisións por moi justificadas que estén, que poden estar, pero que restrinxen a actividade en determinados sectores e afectan de maneira fundamental pois a merma de ingresos deses sectores. Pensemos, por exemplo, na hostelería, que está fechada neste momento, teñen que ser compensados, non? E, por tanto, propomos esa partida de 20 millóns para ese plan de rescate do pequeno comercio, da hostelería, dos pequenos autónomos tan afectados por esta crise e tan importantes para unha cidade como Santiago de Compostela, que ten na actividade comercial, vinculada ao turismo ou non, unha precisamente das súas características máis esenciais, non? Eu finalizo dicindo simplemente que o BNG vai traballar ao longo dos próximos días para que as propostas que nos apresentamos para mellorar o investimento en Santiago de Compostela, atención ás necesidades que ten Santiago de Compostela e que ten o conxunto de Galiza, vayan adiante, sexan incorporadas os orzamentos que se aproben definitivamente. Nos esperamos que haxa sensibilidade por parte do Goberno de cara ás nosas propostas, porque nos parece que é de xustiza, que é inadmisible pois esa baixada tan acentuada duns orzamentos que no global son expansivos, aumentan, como decía, de forma considerable. E tamén pois queremos dicir que temos toda a disposición a negociar, pero tamén toda a firmeza que sempre tivemos na defensa dos intereses de Galiza, non? De forma que o BNG está disposto a votar a favor dos orzamentos se os orzamentos melloran e cumpren co noso país, e iso significa, como temos expresado en moitas ocasións, que teñen que sobrepasar os 1.000 millóns de euros e que teñen que atender necesidades que son perentorias. Caso contrario, evidentemente, o BNG non vai colaborar nunca a aprobar uns orzamentos que nos perxudiquen, pero polo ben de todos os galegos e galegas entendemos que o Goberno, o Partido Socialista e Podemos teñen que modificar a súa atitude, teñen que mudar o trato discriminatorio que están dando ao noso país e teñen que incorporar propostas que creemos que son de sentido común, como estas que están presentando para Santiago de Compostela. Bueno, eu quería acabar complementando estas declaracións de Néstor Rego, do noso deputado no Congreso, facendo referencia a algunhas das cuestións importantes para Santiago de Compostela que figuran nestes máis de 23 millóns de euros que significan as enmendas que desde Santiago de Compostela imos facer a esta proposta de orzamentos.
falando de algunhas que son pois cantidades moi pequenas, cantidades que son insignificantes nos orzamentos do Estado e que levan anos estando aí, e que neste caso, pois, por exemplo, non figuran, e que nós entendemos que é absolutamente impresentável que non estea contemplada a humanización da rotonda de Conxo. Realmente é unha cantidade pequena para un proxecto histórico que significa poder vertebrar o barrio, poder unilo, poder facer cuestións que teñen que ver tamén coa seguranza viaria e coa seguranza peonil na zona e, ademais, en lugares onde pois, levan vindo a retratarse, a facerse fotografías decidindo que se vai a mañar distintos ministros e ministras de diferentes gobernos e que aínda a día de hoxe está sen arranxar, non? Ese tema como tamén a histórica petición da recuperación e dun plan de usos para a bella terminal da Lavacolla, uns plan de usos que nos entendemos que deben dir pois, pola utilización para un espazo, un lugar para a formación aeronáutica, para hangares e para talleres de reparación e que entendemos tamén que non pode ser que continue deteriorándose estando nun estado que vai rematar, non? Pois ter que acabar ao final pois igual demolendo o que son uns usos dunha terminal que nestes momentos aínda é factível. Entendemos tamén que hai cuestións que hai que resolver porque responden a unha conxuntura moi particular, neste caso concreto o ano xacobeo, que é o ano próximo. A mellor maneira de potenciar ese xacobeo é facendo propostas e iniciativas que signifiquen que se recupera a vida na cidade histórica e nos levamos propoñendo desde hai bastante tempo pois esa necesidade de crear un viveiro de comercios para persoas autónomas profesionais que queiran instalarse justamente na zona histórica de Santiago de Compostela. Entendemos que mellor maneira que duplicando a partida que o Estado utiliza, emprega para o consorcio da cidade. Entendemos que o mesmo debe facer a Xunta de Galiza, pasando dos 4 millóns de euros a 9 millóns de euros, e utilizando justamente para este viveiro de empresas e de profesionais e tamén para incrementar o que son as axudas, incrementar e mellorar o que son as axudas para a rehabilitación, insonorización de todo o que son os edificios da cidade histórica. Por outro lado, hai unha infraestructura que é un complemento fundamental xunto coa variante de Aradas e co orbital para poder continuar con ese obxectivo que nos marcamos unha e outras veces e que logo hai que poñerlle tamén letras e números, que é o obxectivo da industrialización de Santiago de Compostela, ese complemento fundamental na estación de mercadorías da Xioña. Nos entendemos que hai que cerrar justamente ese círculo do polo de innovación, de biotecnoloxía, de madeira e tamén de industrialización da cidade e entendemos que ten que haber unha reserva inicial, polo menos nos marcamos eses 800.000 euros neses trámites iniciais para proxectos, para as expropiacións necesarias, pero nun proxecto que sabemos que é moitísimo maior, nun proxecto que seguramente o investimento calculado supera os 20 millóns de euros, pero que entendemos que é necesario, porque claro, é certo que non todo o que apareza consignado probablemente se execute, ese é un dos problemas tamén que teñen os orzamentos, pero se non aparece, o que é evidente que xa non vai estar, e nos entendemos que isto é algo fundamental. Como tamén nos parece importante que se contemple o orzamento necesario para levar a cabo un acordo institucional entre o conxunto dos grupos da Corporación de Santiago por iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para que a Estación Intermodal de Santiago leve o nome de Daniel Castelao, pero que ese nome vai acompañado non só dun rótulo dun nome, senón dunha grafía, dunha tipoloxía, dunha exposición permanente que faga que, igual que a xente que entra, que chega a Galiza a través do aeroporto, debe encontrarse coa figura de Rosalía de Castro, que neste caso, entrando justamente por ferrocarril, estando na estación intermodal, tamén intercambiador de autobuses de ferrocarril, que saiba que Daniel Castelao é unha figura fundamental da nosa cultura e do noso país. Entendemos tamén, como facía referencia Néstor hai un momento, que o proxecto da EDAR debe ter un impulso moito maior xa desde o primeiro ano. Entendemos que, ainda que apareza a dotación, que esa dotación é moi pequena e nos propoñemos que se incremente a 10 millóns de euros, e tamén entendemos que hai que conseguir que se defina de maneira clara que ningún só euro do financiamento da EDAR veña a través dos fondos europeos, da Xunta, do Concello, que ningunha desas partidas vai acabar repercutindo no peto da veciñanza, que non ten culpa das demoras sufridas e acontecidas tanto nos gobernos do Partido Popular como nos de Compostela Aberta.
E xa, finalmente, quero facer referencia a outras cuestións, como é unha partida de 200.000 euros para acometer o saneamento do río Sarela, de 500.000 euros para erradicar a erva da Pampa, que está proliferando cada vez máis, tamén no noso concello, e tamén unha achega de 100.000 euros para unha realización dun estudo de viabilidade da liña ferroviaria Lugo-Santiago. En definitiva, son actuacións que nos entendemos que son importantes para Santiago de Compostela, máis de 23 millóns de euros que puñemos en riba da mesa para decir que así, estes sí que serían uns bons orzamentos para Santiago, entendendo que os que están nestes momentos en riba da mesa, e non é porque o diga o BNG, non son uns orzamentos bons para Santiago, igual que non son para Galiza, son uns orzamentos malos. E digo que non é só porque o diga o BNG, porque o alcalde desta cidade pois comentou tamén que estes orzamentos non demostran grandes entusiasmos, non causan un enorme entusiasmo, por tanto, o recoñecemento dunha persoa que pertence ao Partido Socialista, que xustamente é o grupo político que está a elaborar este proxecto de orzamentos en riba da mesa, pois que unha persoa do seu mesmo grupo xa diga que non son uns orzamentos que demostren entusiasmo, significa que son uns malos, que se está recoñecendo clarísimamente que son uns malos orzamentos para Santiago. Estamos a tempo de mudalos, estamos a tempo de modificalos, desde logo nós non temos dúbida que no Congreso dos Deputados, a través de Néstor Rego, nós traballaremos ali para que estas enmendas parciais pois ao final sexan aprobadas e poder mellorar este proxecto de orzamentos para o conxunto do país, pero tamén para Santiago. E xa ficamos ao vosso dispor para preguntas, se queredes. Non sei se tivo Néstor algún contacto con o goberno antes da primeira fase, ou se hai unha intención de, se o goberno mostrou unha intención de ter conversas, non é? Antes da primeira fase, evidentemente sí, como diversas reunións. O que acontece é que nós vimos que o goberno non estaba por cumprir con Galiza, non? Porque ademais é que no caso do noso país as prioridades en investimentos están, eu creo que perfectamente deseñadas no acordo de investidura, non? Desacordo de investidura, pois só hai unha cuestión, ou dúas cuestións, pero realmente relevante, aínda que nos parece insuficiente, que está recollida, que é e que afecta tamén a Santiago de Compostela. Podemos decir casi a única boa noticia destes orzamentos é esas tres partidas que hai para abaratar o custo das portaxes da P9, non? Pois tanto para que non suban ese 1% acumulativo durante 20 anos como consecuencia de convenios que asinaron un ministro do Partido Socialista e unha ministra do Partido Popular, e que lle repercutiron o que nos repercutiron a todos os cidadáns e cidadas que utilizamos a P9, como para as bonificacións para os usuarios recorrentes. Esta é, podemos dicir, casi a única boa noticia destes orzamentos. A partir de aí, pois, o goberno estableceu prioridades que, desde logo, non son as que teñen que ver co noso país. Por iso dicimos que non se justifican estes orzamentos. En algúns debates, pois a ministra, por exemplo, argumentaba que a baixada dos orzamentos, dos investimentos territorializados no noso país tiña que ver en que xa estaba completado o AVE, que os orzamentos de anos anteriores se justificaban polas partidas do AVE. Isto non é verdade, directamente é falso. Por qué? Porque, para alén de que o AVE, desde logo, desde a perspectiva do BNG, non era a prioridade, porque a principal preocupación da maioría dos cidadanos non é chegar nunha hora menos a Madrid, é poder moverse dentro do seu país, na súa área metropolitana, para ir ao traballo, para o que for, e nós temos moitísimas necesidades de modernización e de completar as redes ferroviarias internas, e que nin siquiera o AVE está completo. Nos propios orzamentos aparece a variante de Ourense, que sería necesaria para considerar que iso é unha liña de alta velocidade,
con 600 millóns de euros de valoración global, pero en que só inclúen 29 millóns de euros este ano, non? Entón, non hai xustificación para esa caída do investimento no noso país, sobre todo cando, como dicía, a partida de investimentos aumentan máis de 68%, Andalucía, que xa ten AVE, aumenta 45%, Valencia, que ten AVE, aumenta 57%, Cataluña, que ten AVE, aumenta 48%, Navarra aumenta 46% ou Asturias 63%. Quere dicir, aumentan a maioría das comunidades autónomas, caen en Galiza, non? E neste último período, acabou o prazo de presentación de enmendas, nos presentamos as nosas emendas e ao longo desta semana e até a realización do pleno, pois esperamos que poida concretarse si efectivamente o goberno ten vontade. Aquí onde se vai ver se o Partido Socialista e Podemos teñen vontade de corrixir esta discriminación, desde logo o BNG vai estar disposto a sentarse e a falar. E ese, como dicía, o noso obxectivo, non? Entre outras cousas, non se repercutirían nas tarifas aportacións do Estado e da Xunta. A parte diso, que requisitos exixe o BNG para apoiar a firma deste convenio? A ver, primeiro, ese convenio acaba de chegar digamos, ás nosas mans un minuto antes de entrar nesta sala de prensa. Por tanto, teño primeiro que lelo, miralo con detención e logo faremos unha avaliación. Sempre será unha boa noticia que haxa achegas, se son das achegas do Estado, das achegas da Xunta, que non repercutan no peto da veciñanza, pois para nós é unha boa noticia que levábamos poñendo como condición desde hai tempo. Eu o que entendo que ten que ser é que ningunha cantidade pode repercutir no peto da veciñanza. Non pode ser só esas achegas, senón se houvese outras achegas que estivesen formuladas tamén nese convenio, entendemos que non ten sentido. É dicir, que o 100% nunha obra que é de utilidade pública, que debería de estar feita xa desde hai anos, que non se fixo xustamente por uns problemas graves existentes de xestión, tanto na etapa do Partido Popular como de Compostela Aberta, por un atraso e unha falta de coñecemento a respecto de cal era a localización da EDAR, o que non pode ser é que finalmente apaguen veciños e veciñas. Entón, xa digo, primeiro faremos unha valoración cando teñamos lido o conxunto dese convenio que acabamos de recibir hai un minuto. En caso de que iso non repercuta no peto da veciñanza, parécenos unha moi boa noticia que non podemos facer máis que celebrar, pero insisto que iso debe ser non só para a achega que sexa do Estado e da Xunta, senón para o conxunto da cantidade que se poña en riba da mesa deses alrededor de 60 millóns de euros que fan falta para acometer esta obra. Moi ben, moitas grazas. Cale? O importe son 23 millóns de euros, máis de 23 millóns de euros nos distintos capítulos. En todo caso, se queren máis información sobre iso, pasamos a relación detallada.